Quedome coa frase de Sabela, ningún teatro sin plan, ningún plan sin danza. Me parece unha gran frase. Estamos aquí con Jacobo Sutil, que é o director da AGADIC, da Axencia Galega das Industrias Culturais, e con María Pereira, que é a directora de Acción Cultural da Cidade da Cultura. Saíron moitísimos temas durante o día. María leva aquí con nos o tempo co cual ten un panorama máis amplo do que sucedeu e, sobre todo, da axenda que está desmarcando todas as persoas que estades aquí do sector, que sodes moitas e moi diversas. E non me vou a deter en trasladala porque creo que o importante é que falen eles e, sobre todo, tamén que vos poidades trasladar as preguntas que irades despois no turno de preguntas. Entón, estamos intentando facer unha radiografía un pouco integral do sector da danza en Galicia e, esta radiografía que estamos traballando hoxe temos a intención de que se transforme nunha axenda que se traslade ao Goberno galego para o seu cumprimento a través de políticas públicas, pero tamén dun orzamento propio. É o que levan dicindo todas as voces e todas as persoas que falaron hoxe, é que a danza é un sector que hai que dignificar, que hai que recoñecer que estamos aquí e que necesita de políticas públicas e necesita dun orzamento e dun reparto de recursos equilibrado e xusto, como comentaban as compañeiras tamén durante o día. Entón, eu vos plantexo, que me gusta sempre ser positiva e propositiva, vos plantexo un primeiro reto que é que como profesionais do público que sodes e como xestores do público, abordedes os retos e a axenda que hoxe se está poñendo sobre a mesa, non só a través dos orzamentos da Xunta, sino tamén a través de outros recursos que existen. Hoxe estabades falando de como podemos ser capaces, a través do que xa hai, dos recursos que temos en Galicia, das persoas, dos proxectos, pero tamén de todo o que existe fora, podemos construir un ecosistema sostible para a danza. E aí está o reto. Falaba desde un plan integral, hoxe pola mañán, e cara aí temos que ir, pero temos que ir co sector. Temos que facer un proceso democrático, participativo e aberto, onde o sector teña un lugar equilibrado para poder participar no deseño do que ven por diante. A AGADIC créase no ano 2008, a través da Lei 4/2008, e ten por obxecto o impulso e a consolidación do tecido empresarial do sector cultural galego. Neste sentido, e leo literalmente, leva a cabo diferentes liñas de traballo encamiñadas a dotar de maior estabilidade do sector, optimizar a xestión empresarial nos procesos de produción e distribución e dinamizar o mercado interior e promover a proxección exterior da cultura galega. Ante este reto, cal é a folla de ruta da AGADIC no 2020, pero sobre todo no futuro que ven por diante nos vindeiros anos? Sabemos que en artes escénicas e en cultura sempre temos que pensar en futuro e non en pasado. Moi boa tarde a todos e a todas. Primeiro, desculpade por non ter podido asistir a todas as jornadas, me pasaredes as conclusións que seguro que, como sempre digo neste tipo de foros, serán moi importantes para o deseño de futuras políticas públicas. Neste sentido, no ámbito da danza e das artes do movimento. Desde AGADIC, que, como ben dixo Natalia, temos entre os nosos fins o fomento á participación das empresas na cultura, o fomento da difusión da cultura galega tanto en Galicia como fora. O ámbito da danza é un dos ámbitos no que máis temos por facer, pero no que tamén temos feitos a varias cousas. Eu preparei algúns datos para decir nas partes nas que queremos incidir no futuro. Se ben é verdade que aí adiante este ano haberá unhas eleccións e, como ben se dixo, tamén terán os galegos a capacidade de decidir o seu futuro goberno, pero, en todo caso, deixando eso a marxe, como falando das iniciativas e dos ámbitos nos que queremos ter algún tipo de incidencia no futuro, eu diría como tres ámbitos: o ámbito da formación, o ámbito da creación e o ámbito da distribución,
que os tres están interrelacionados. Os tres están interrelacionados e os tres se retroalimentan. Neste sentido, no ámbito da creación, da produción de espectáculos, como decía, nestes últimos anos, nas principais liñas de apoio a creación das artes escénicas, fixemos aproximacións sempre desde as administracións públicas, tratamos de facer programas, pero cando estás facendo nunca sabes como van funcionar hasta que realmente os probas. Eu creo que foi o ano 2017 cando pusemos unha discriminación nas axudas á produción escénica, na que polo menos tiña que haber 2 espectáculos de danza seleccionados entre todos os seleccionados nas axudas á creación escénica. Realmente eso vimos que non funcionaba demasiado ben e o ano pasado creamos unha categoría nunhas axudas que modificamos bastante e que seguiremos por esa liña este ano con unha categoría nova, pero bueno, eso conto despois, no que se creaba unha categoría exclusiva para proxectos de danza e artes do movimento, que tiña unha dotación de 110.000 euros. Dentro desta categoría foron varios os proxectos presentados, pero só saíron 3 proxectos, que sumado ao investimento eran sobre 43.000 euros, o cal nos dá unha fotografía de que algo non está funcionando. Como en todos os problemas, supoño que hai que ver por todos lados como está funcionando, e aquí ven unha parte de formación, sí que creo que é importante. Pusemos aí uns días, unhas charlas para un colectivo a modo de proba como funcionaban, de como presentar unhas axudas, de como tramitar subvencións públicas, e esa é unha fórmula que creo que pode ser importante para aproveitar e ser capaz de sacarlle todo o xugo a unhas axudas que, polas dotacións que teñen e pola cantidade que se adxudicou, pois non están sendo suficientemente explotadas, aparte de que podamos modificar os textos claramente para facelas máis eficientes. Maiores deso, e tamén por suxestión de parte do sector, pusemos en marcha unhas coproduccións directas nas que sacamos xa 2 veces, foron 6, e este ano sacaremos outra vez unhas coproducións as que se presentan as compañías directamente. Tiñan, a primeira edición ata 20.000 euros e na segunda ata 15.000. Esas funcionaron bastante ben e son parte do que imos seguir facendo. E despois, xa dentro dun proxecto que poida ser máis grande en importe, pois queremos facer tamén algún concurso para a coproducción, aínda non sei se unha ou 2 coproducións de danza, para dotalo con máis importe, pero a través dun concurso público e exixíndolle tamén un maior número de funcións. Isto a nivel de creación, de produción escénica. Xa falei un pouco de formación, tamén é importante facer unha formación máis a nivel artístico, e todo iso ten que facerse en diálogo co sector. Moitas veces parece que desde a administración pública non dialogamos co sector. Eso, pode que con moitos de vós non dialogara, pero desde, polo menos eu falo da miña persoa, eu recibo sempre a todo o mundo que me pide unha reunión, e é verdade que a través das asociacións é moito máis sinxelo, porque os plans que se te presentan representan a unha variedade, non intereses máis particulares. Pero, en todo caso, ainda que na danza, desde que desapareceu da Nesga, non había un agrupamento de compañías de intereses, agora, últimamente, sí que temos un colectivo que está agrupado e que de seguro faremos máis cousas. Pero por iso, como digo, é importante seguir dialogando, que xa o estamos facendo.
Tamén Perdona, ese colectivo é a plataforma de afectadas polo... Cal é o orzamento total que estades manexando para o ano 2020 con todas estas medidas que nos estás comentando? A ver, orzamento total que manexamos para o ano 2020. Pois orzamento mínimo, porque depende dos importes de si unha ou dúas, serán 150.000 euros. De un total de... Cal é o orzamento total que manexa a GADIC de apoio a todas as artes escénicas, tamén tendo en conta produción, formación, 12 millóns de euros. Casi 12 millóns, sí. No, pero espera. Estamos dicindo, nestas partes non falei de creación escénica, é unha partida que ten 800.000 euros e aí hai 110 específicos para danza, máis unha liña nova que se poden presentar para creación de proxectos de produción trianuais, que se poden presentar tamén todas as compañías de artes escénicas que ten 160.000, pero non está definido que categoría. Que son unha convocatoria aberta para danza e teatro, entendo, e anual. Exacto. O sea, que especificamente para danza son 150.000 euros. Bueno, que solamente se poden presentar danza, máis os 110.000 das axudas a creación que son específicas para danza. A maiores deso temos a Rede Galega de Teatros e Auditorios a nivel de distribución, que é a rede de distribución de espectáculos escénicos e musicais de carácter profesional con presencia en 45 espazos de 40 concellos, que é a rede máis importante, máis dotada das que temos en Agadic, que neste primeiro semestre, por exemplo, ten 328 funcións de artes escénicas e música, das cales son 30 de danza. Aquí eu teño datos sobre todo da Rede Galega de Teatros e Auditorios e dos espectáculos que se autodefinen como danza, porque xa sabemos que agora mesmo pois hai moitos híbridos entre teatro, danza contemporánea, pero nós sempre traballamos coas definiciones que cada un se dá a sí mesmo. Con respecto, perdona, vou ir intentando introducir preguntas que foron aparecendo ao longo do día con respecto ao que vas comentando. Hoxe se comentaba a posibilidade de que a rede revisase o seu funcionamento para garantir unha programación de danza. Reiteradamente, durante todo o día, se comentaba que o sector, por moito que existan axudas á produción, que evidentemente a cantidade que temos é moi pequena e non é suficiente, é necesario garantir a exhibición nos teatros públicos galegos. Entón, que podemos facer para garantir esa programación nun futuro? Se falaba dunha posible rede exclusiva para a danza, era unha das cousas que se manexou ao longo do día, pero é un reto que temos por diante e que seguramente si se define co sector e tamén co sector e co ámbito da programación se poderán acadar respostas máis axeitadas para garantir a programación de danza en todo o territorio galego e tamén as axudas á programación fora de Galicia. Sí, é verdade que no ámbito da rede, por exemplo, nos últimos 5 anos das 3.029 funcións totais de danza, houve somente 182, o 6% das funcións. É unha cifra moi baixa. De feito, na normativa da rede hai unha discriminación positiva hacia a danza, que desde Agadic pagaríamos o 70% do caché, pero non está funcionando. De feito, somos todos conscientes de que son varios os concellos que programan danza, pero hai moitos outros que non programan danza. Teño datos, por exemplo, de concellos que si programan, das 182, pois 30 en Carballo, 22 no Rosalía, máis 4 no Ince, 19 en Vigo, 18 en Ourense, no Auditorio, 13 en Santiago, 12 en Pontevedra, 9 en Lugo. Está claro que son cifras moi baixas, e aí sí que nos estamos agora mesmo con unha modificación á normativa da rede e, por suposto, unha das cousas que debemos introducir, pero a mí isto sempre me gusta que se faga de forma consensuada co resto dos socios da Rede Galega de Teatros e Auditorios, como son o resto dos espazos municipais, pero sí que hai que introducir algún tipo de discriminación positiva non solamente hacia a danza, tamén hacia
a Masia, tamén hacia o novo circo, tamén hacia outras artes que teñen aínda menos presenza que a danza. E esa discriminación positiva, como estades imaginando, ou como tedes algo avanzado sobre o tema? Bueno, hai que introducir a través de normativa de discriminación positiva, pero ademais hai outros proxectos, que algúns xa teño falado con xente do sector, de tratar tamén de persuadir, enriquecendo a programación de certos espazos para que programen danza, aportándonos o financiamento. Pero sí que moitas veces é unha programación de máis, bueno, que a xente lle costa máis, e o mellor hai que facer tamén, como prácticas as están facendo en Galicia, en Coruña, por exemplo, de experiencias para explicar máis as funcións, dotarlles de un contido especial ou facer, en resumo, unha programación máis expandida para eso. Pero, bueno, as medidas de discriminación positiva, pois, por exemplo, témola en Cultura no Camiño, non especificamente da danza, pero Cultura no Camiño é outro programa que tamén adolece moito da presenza de danza. Creo que dos últimos anos hai 16 funcións só de unas 1.500 funcións das que se compón o programa nos últimos anos, e nos aí o que decimos, porque cada concello pode programar normalmente 3-4 funcións, e aí a presenza da danza é minoritaria, sobre todo o que hai en Masia, música, e na normativa sí que hai a obrigatoriedade de programar mínimo 2 disciplinas, pero realmente con eso non está chegando para que se programe danza. Hai que facer medidas adicionais, pero todo eso eu son partidario de que sexa unha reflexión compartida cos demais socios da rede, pero sí de alguna forma obrigar a que, dado que ten un cofinanciamento da Xunta de Galicia, de que haxa máis participación das outras disciplinas. Sí, de feito, bueno, hoxe ao longo da mañá se plantexaba como que casi debería de ser obrigatorio, ¿no? Que todas as disciplinas artísticas, incluídas as que nomeabas antes, estiveran dentro dos programas públicos. Hai un exemplo no País Vasco que creo que está ben traer, ¿no? Como un exemplo interesante para que exploredes dende Agadic, en relación a esos proxectos globais e integrais que se están desenvolvendo, por exemplo, en Coruña, o que citabas agora, de programación expandida do TRC Danza. Dentro do que é a convocatoria de axudas públicas do País Vasco hai axudas específicas para o desenvolvemento de programas deste tipo. Quizás sería interesante que a Agadic se plantexara non só ter axudas a creación e a distribución, sino tamén ao desenvolvemento de proxectos máis integrais que acompañen aos teatros públicos, como, hai colectivos aquí que xa presentaron algúns proxectos e que están esbozándoos como proxectos piloto. Que pensas ao redor deso? Crees que é posible abrir novas vías de convocatorias públicas incrementando este orzamento inicial en un futuro? Por suposto, pero desde as administracións públicas o que temos que facer tamén é priorizar os recursos. De feito, supoño que o proxecto que se presentou é do que falei e comentei antes por enriba, pero sí que é unha experiencia de Coruña moi interesante, que nós tamén apoiamos, e que sería moi bo estendela, expandila a outros concellos, a outros espazos. Sobre todo, marcando os obxectivos de incremento de número de funcións programadas. Está ahora sobre a mesa o cambio do estatuto da Agadic. Que supón iso para a danza? Que supón para a danza o estatuto da Agadic? A modificación. Sí. En xeral, para o sector cultural vai ser, desde o meu punto de vista, un avance moi importante no sentido de dotar de estrutura administrativa a un ente como Agadic. Desde Agadic facemos programas colaborando, e ademais dicindo un pouco o que se comentou antes, grazas á generosidade tamén do sector, programas colaborativos como é, por exemplo, Residencias Paraíso, que facémoslo a través dun contrato con unha asociación, e probablemente eso deberíamos asumilo desde a administración pública directamente a contratación. Eso a día de hoxe é inviable por falta de capacidade técnica,
dun perfil como o que estou tratando de incorporar a Xencia, con un perfil de xerente que se saquen de facer por decirlo de alguna forma, as ideas que desde o punto de vista artístico temos, pois facelo desde transformalo en procedimento administrativo, cousa que non é nada sinxela e que necesita xente moi con experiencia nese ámbito e é o cambio máis importante que temos. E despois, por suposto, a parte de creación dun departamento de música e danza na que haxa unha persoa con unha capacidade tamén de incidir en todos estos aspectos que falamos, de incrementar ou fomentar a distribución da danza en Galicia, de que poda falar tamén cos programadores dos distintos concellos, de ver que medidas, como facer para avanzar e que cada vez haxa máis programación de danza en Galicia. Desaparece a figura do director do Centro Coreográfico, directora do Centro Coreográfico, coa modificación do estatuto. Sí. E cal é o motivo polo que desaparece esa figura? Pois por a idea de cambiar o perfil máis artístico, cambiarlo a un perfil máis de xestión que se saquen en coordinación co sector, sacar adiante programas que leven os objetivos que queremos e que son o incremento da difusión da danza en Galicia. E nese novo estatuto aparece que é unha figura doble, o sea, que se vai dedicar á música e á danza. É posible que unha sola persoa se dedique a eses dous ámbitos, tendo en conta que a música é unha industria cultural do noso país. É posible que unha persoa sola adique esforzos e do tempo necesario para todos os retos que hoxe puxemos sobre a mesa con esa modificación. Eu penso que sí. Sí, abrimos agora. Vamos a rematar, remato a entrevista e xa abrimos a preguntas. En relación... María, a Cidade da Cultura leva 5 anos, se non me confundo, realizando o Festival Escenas do Cambio. Abrimos agora turno de preguntas dentro de un momento. Esta é a 6ª edición de Escenas do Cambio. Podes falarnos un pouco do festival e, sobre todo, do obxectivo que ten ese festival no noso contexto e no noso territorio e tamén da incidencia que pensas que pode ter no sector da danza? Bueno, primeiro de todo, moitas gracias. A verdade é que, despois de pasar todo o día aquí, pois síntome, bueno, como me sentía tamén antes de entrar implicada na xestión cultural como son esta profesional, como son xestora cultural, e sobre todo ver que moitas das persoas que estades aquí participades con nós na programación da Cidade da Cultura. Ti estás a falar de Escenas do Cambio, pero a verdade, cando Loli Vilavedra chamoume para participar nesta mesa, e disculpade que faga esta introducción, pero é importante contextualizar as cousas, tanto que estamos falando de contexto, de relato, pois a verdade eu tamén teño esa percepción. Sobre todo porque sinto a necesidade de decir algo que antes non tive en tempo e agora, pois, bueno, pois sí teño o poder porque teño a palabra, entón, pois teño que decilo. Cando Loli Vilavedra chamoume para participar nunha xornada alrededor da danza, eu comenteille, teño que falar da miña etapa anterior, entón, porque non, sobre todo polo Festival Escenas do Cambio e tal. Porque hai unha cousa que non se falou aquí nesta sala, sobre todo ven a colación do teu discurso, Afonso, e é que na época que estás estudando da historia da danza en Galicia, entendo que abordas dende o punto de vista das coreógrafas, das compañías, da produción. Entendo que é así, non? Porque foi unha etapa especialmente ricaz en orzamento e en exhibición de danza a través da programación das caixas de aforros, nomeadamente Caixa Nova. Eu traballei, e teño que decilo porque é así, 20 anos na Caixa de Aforros Municipal de Vigo e logo Caixa Nova. E nesa década dos anos 2000, do 2000, que é cando nace Caixa Nova, pola fusión das 3 caixas de aforro do sur, hasta o 2011, pois a verdade é que aquí en Galicia tivemos a oportunidade de traer a compañías que eu
repasando e aparecen aí no meu currículum porque quixe que se explicitaran, porque acaba de morrer Alicia Alonso, bueno, morreu o ano pasado, e que estivo aquí Alicia Alonso, vin a Julio Boca e, vamos, foi para min tamén, bueno, impresionante, e fixemos tamén xiras de Nova Galega de Danza e de outras compañías galegas. O que quero dicir é que esta desfeita do sistema cultural, pois eu creo que tamén é motivado porque había unhas institucións que investían moitísimos millóns de euros na cultura e que de repente pois desapareceu esa cantidade e de verdade que síntome motivada a decilo porque eu coñecín a Natalia cando era directora nesa época maravillosa, a verdade, entón, bueno, pois teño que decilo que bueno, pois nese contexto de pois a inexistencia das caixas de aforros pois tamén conlevan a que haxa pois menos investimento, non? Sí que é certo que non tanto para a produción, pero sí para a exhibición, para a distribución. E é unha historia que non está escrita. Bueno, logo, por outra banda, tamén quero decir que a propósito de escenas do cambio e, home, para relaxar un pouco, que estamos un pouquiño tensos, eu saíme da función de Matarile, verdad, Balta? E cando tivemos... Como? Sí, sí. Pero quero dicir, pero eu reivindico o dereito a saírme dunha obra porque non estou de acordo, porque non concordo, pero que a obra siga. Bueno, a verdade é que saíme desa obra que era Antes de la metralla, non? Que tamén tiña que ver moito coas, bueno, como sodes vos, coas artes performativas, porque tamén, logo tamén falo do contexto de danza, que tamén creo que é demasiado acoutado. E saíme e reivindico tamén o dereito a saírte dunha función e logo nos reencontramos e digo, a ver, pero que a mí me encanta Matarile, pero eu institucionalmente, de verdade, estando na Cidade da Cultura, pois sinto, eu teño unha fidelidade institucional ali onde traballo. E claro, se poñían a pingar a Cidade da Cultura, dixo, pois mira, a ver, eu xa estou farta, de verdade. Non, entón dixo, pois isto eu non aguanto, pero saio e xa está. Bueno, moitas gracias. Porque así, quero decir que tamén reivindico pois o dereito á disidencia dende dentro, porque, bueno, e tamén o dereito á fidelidade á institución para que traballo e que neste momento estou representando. Bueno, xa sei que son un pouco longa, pero que hai que decir as cousas. Entón, abordar o tema da danza tamén me parece bastante restrictivo no ano 2020. Eu falaría, como falan os nosos veciños portugueses, eu como son de Vigo, pois teño que reivindicar moito Portugal, portuguesa son, e de verdade que eu falaría das artes performativas, artes en movimento, porque realmente o Festival Escenas do Cambio é festival de inverno de teatro, danza e arte en acción. Festival de inverno que é cru e nace no ano 2015 porque foi unha encarga que lle fixen eu directamente a Pablo Fidalgo Lareo. Vamos a ver, coñecímonos e a verdade é que tivemos moitísimas conversas e eu vía que na Cidade da Cultura, aínda que non temos Pazo da Ópera, nin somos un centro de arte contemporánea, aínda que a arte contemporánea está presente, igual que a arte etnográfica, pois veía que hacía falta unha proposta das artes escénicas e en espacios non convencionais. Vin en Pablo Fidalgo pois moitas eivas miñas e é certo, eu non teño nin idea de moitas cousas porque eu xa estou máis en temas de coordinación, de elaboración de orzamentos, de coordinación de equipos, de dirección, non é como hai 30 anos que estaba, vamos, había o último de todo e así, aí teño que... Bueno, pero é que é importante tamén os procesos, como se xeran as cousas. Entón, vin en Pablo Fidalgo unha persoa que estaba no mundo a nivel internacional, máis novo ca min, que tiña, bueno, gustoume, a verdade, foi unha encarga. Os obxectivos realmente era propoñer pezas de escena contemporánea,
un espacio non convencional como é o Gallás, onde intervén moitísimo a arquitectura. De feito, eu creo que un dos grandes estímulos que temos no equipo é ver, cando remata o festival ou cando comeza o seguinte, como facemos, como argallamos para que esta peza estea ou nas Torres Getxu ou estea na Biblioteca do Arquivo e tal. Ben, para a escena galega que supuxo ao longo desta curta historia, polo de agora, que son 5 anos, 6 agora, bueno, pois eu creo que a posibilidade de que algunhas compañías estrearan a obra e que as visen programadores de fora, por exemplo, pois Voadora, tivo a oportunidade de que a última peza, por poñer algún exemplo, a última peza de Voadora, Garage, estreouse en Alemania porque os programadores viu a Voadora na obra de teatro Don Juan, que fixemos con voluntarios da terceira idade, e lle encargou pois que estivese en residencia en Montbéliard. Ali hai unha fábrica de Renault e pois fixo esa peza. Ou pois a compañía de Tito Asorei tamén, gracias a Escenas do Cambio, pois Claire Berlet, de Teatre de la Ville de París, pois viunos en Escenas do Cambio e programounos. Por outra banda, eu creo que para a escena galega, e isto é algo que tamén Pablo Fidalgo ten en mente, presentar pezas de coreógrafas pois que están fora. Aquí falouse de Estela Lloves, bueno, pois estivo Estela Lloves, fixose unha retrospectiva de Janet Novas, e, bueno, Félix Fernández tamén participou, Pablo Esvere e Federico Estrate, bueno, Nuria Sotelo sí que fixo unha estadía en a sala, en Espacio Sala, para preparar Ensayo Amor. Entón, bueno, eu creo que para a escena galega, por unha banda, é a posibilidade de bueno, pois de que as súas pezas se vexan nun contexto en igualdade de condicións que outras programacións de fora, que poidan sair fora gracias a que veñen programadores de outras partes pois do país, do Estado a ver, e logo, por outra banda, tamén que se coñezan eses traballos polas novas xeracións. Bueno. E cal é como ves o futuro do festival e tamén o que comentábamos antes, como crees que a Cidade da Cultura pode apoiar todas ou algunha das reivindicacións que se puxeron hoxe en riba da mesa máis aló do Festival Escenas do Cambio? Bueno, a verdade é que me encantaría facer cousas, digo así. Vamos a ver. Bueno, a verdade é que o orzamento é importante. Teño que dicir que vexo aquí Quique Peón, hoxe pola mañán, esqueciste de decirche que os seráns teñen lugar na Cidade da Cultura de Galicia. Non o dixeches. Digo eu. Quero dicir que tamén este foi un encargo da Consellería de Cultura e Turismo e, oye, que tamén pois estás presente na nosa programación. Bueno, a ver, sabedes que me encantaría? Que se bailase ao museo. Que quero decir? A ver, a min que me pasa con Escenas do Cambio? Me pasa o que lle pasa a Sabela, que sinto extrañamiento moitas veces. Vexo cousas que non entendo, pero que me conmoven. Realmente creo que ese é o grande estímulo. E eu moitas veces, falando con Pablo e tal, digo, Pablo, é que, bueno, temos a grada e tal. Eu as pezas que máis disfruto na Cidade da Cultura son aquelas que bailan o espacio exterior, o espacio interior do museo. Tivemos, bueno, unha polaca que bailaba con teas ou François Chenot. Entón, bueno, pois, ás veces hai que facer propostas tamén vinculadas coa danza. E, bueno, que poder facer? Pois, a verdade, teño que madurar tamén todo o que estamos a falar e a debatir. A mí me gustaría seguir co festival, dándolle, pois, o mellor, un impulso que ten que ver, pois, con moitas das coreógrafas que estades aquí, non? Pero, bueno, tamén ás veces sí que é certo que os orzamentos son complicados, non? Para poder sacar adiante. E logo o propio equipo. Juancho estivo dentro do festival e sabes como traballamos. E, bueno, non sei,
Disculpa, non sei como te chamas, que aludiches a Argentina. Sí, Óscar. Bueno, Óscar, encantada de saudarte. A verdade, teño que decir que xestionando a cultura pública tamén nos atopamos xente que vive, sinte e sufre a cultura como todos vós. E ti falabas de competencia ou incompetencia, bueno, pois non o sei, eu ás veces teño moitas dúbidas, non vos creades, pero creo que, bueno, somos persoas que temos unha preparación, que hai que estar o día e tamén, bueno, pois, no meu caso, eu deixome asesorar. De feito, eu non comisariei ningunha exposición, porque, por que comentaba antes, creo que estou nunha etapa profesional, bueno, pois, que hai que dar oportunidades a xente. Non me refería aos técnicos. Bueno, pero eu digo. Non me refería aos técnicos. Bueno, non pasa nada. Los técnicos, eso es otra cosa. Abrimos ahora a Bueno, palabra. pero ao final estamos traballando para unha administración pública e eu aquí, pois de verdade, que me debo á Cidade da Cultura, porque é un proxecto para sacar adiante. Una administración pública que acabamos de escuchar que destituye al director del centro coreográfico a meter a un gesto que reduce el 60% o el 66% del presupuesto. Bien, pero eso no son decisiones técnicas, son decisiones políticas. Como todo lo que venimos escuchando a lo largo de todo el día, son decisiones políticas. Los técnicos, de alguna manera, podéis asesorar mínimamente. No sois culpables de la situación creada, evidentemente, claro que no. Vuestro poder de decisión es el que es. Hablo de la gente que está por encima de vosotros, que lleva siendo así décadas, muchos años. Esto no es de ahora. Y no es cuestión vuestra, cuidado. Sois tan pringados como somos nosotros. O sea, hablaba de incompetencia a nivel político, no técnico. Ben, Yo conozco a mucha gente que trabaja en la administración que hace un trabajo lo mejor que puede hacerlo, a nivel técnico. Hablo de los que están por encima. ¿De quiénes estoy hablando? De ellos, no de vosotros. Quedanme moitas preguntas por facer, pero creo que queredes intervir, polo que, se vos parece, abrimos turno, pedide levantada a man as persoas que querades intervir e imos dando turnos. A ver, hai moitas cousas por falar. Agradezo primeiro estar hoxe aquí e poder taber ten esta conversa que moitas veces se traslada simplemente ao diálogo dentro da reunión, non? Tamén hai que ter esta clase de crisis un pouco e de crítica posta en riba da mesa e aquí vai. Ti falas, Jacobo, de varias cousas, moitas delas sabes que ven polémicas, hoxe será día de falalas un pouco máis alá das reunións. Porque cando falas de diálogo co sector, do que estás falando realmente é de reunións privadas no teu despacho, que efectivamente abres a que se poida pasar por aí e dialogar contigo, pero non estás falando en ningún momento de participación. En ningún momento. De feito, os feitos son estes, non? Vos, de xeito completamente independente, fixechedes unha modificación aos estatutos da Agadic que a plataforma de afectados polo centro coreográfico e as 160 firmas confirman que completamente en oposición ao que nós, como sector, quereríamos para a danza dentro do Agadic. Entón, quero dicir, facer esa clase de xestos entende que son vividos dende este lado dunha violencia que é bastante difícil de resistir. Jacobo, ti chegas ao Agadic en 2013 e que escoitarte falar hoxe parece que é como si que fixeches unha diagnose hoxe ou nos últimos meses de que a danza ten determinadas carencias que hai que abordar, pero que a danza leva tendo estas carencias dende o 2013 no que chegaches, estamos en 2020 e non solamente non houbo reacción pola túa parte para poñer cousas sobre a mesa, para abordala de xeito integral, xa non estamos falando de sacar unhas coproduccións, por certo, intermitentes, sacáchelas en 2017, en 2018 desapareceron, non houbo nese ano, non sei, non houbo capacidade para sacar unha convocatoria que xa estaba deseñada.
Non se fixo e punto. Toda a compañía privada de danza, nese momento, bueno, as coproduccións non existían. Quero dicir, o sea, xa levas, penso, moito tempo, hai tamén un análise que facer de xeito retroactivo ao que fixo a GADIC, e falando xa de ti, porque eu sei que creo que as responsabilidades dos técnicos existen, hai unha responsabilidade detrás das competencias que teñen que facer e das que non fan tamén, non? Entón, eu creo que, aparte de, digamos, a inxerencia política, creo que tamén hai unha competencia profesional que firmas co teu cargo que hai que asumir e que hai que poñer en crise, non? Levas moito tempo coa danza. Nesta xornada, o Gallate poidas ver os vídeos de algunhas das intervencións e tamén o informe que saíra de aquí, porque se falou en algúns momentos por varias das miñas compañeiras dunha década negra en Galicia para a danza aquí, non? Unha década negra que empeza, como ves, da que ti tamén eres protagonista os últimos casi 8 anos, non? Entón, quero dicir, os xestos do GADIC é dunha violencia tal que nós, dende o sector, os asumimos como dunha injustiza moi grande, non? Porque durante todo o día levamos falando da capacidade creadora, da capacidade relacional e de creación de contexto, da capacidade realmente obreira, porque mira que non estamos remangándonos para traballar para o sector dende a creación independente, o vivimos dunha injustiza que non confiedes en nós, para plantexar unha transformación da normativa da GADIC que nos afecta deste modo no que estás comentando hoxe, por certo, por primeira vez nun espazo público, que a dirección do Centro Coreográfico Galego xa non existía. Nos o sabíamos pola plataforma de afectadas pola última reunión, pero públicamente a primeira vez que dende a Xunta de Galicia, sendo ti o que comentas, dis que non vai haber dirección do Centro Coreográfico Galego. A desmantelamento é tal, Jacobo, que entende que nós, que xa vivíamos cunha precariedade nas nosas costas brutal, os últimos movimentos son xa para terminar de noqueanos. O sea, xa son para, quero dicir, o cao e xa deixarnos mortas en riba do chan. Penso que hai unha responsabilidade que asumir, porque non é, o sea, penso que tamén tedes que reflexionar sobre o feito, porque ti dis que nos vai haber moi ben unha sección para música e danza conxunta, que non haxa unha dirección do Centro Coreográfico Galego, non pasa nada, que esa persoa vai ser capaz de sacar, digamos, as cousas relacionadas ca danza coa música, perdón, pero aí eu non o creo. Eu creo que se non hai un plan integral de danza, e cando dicimos Centro Coreográfico Galego, e a ver se nos entende ben dunha vez, cando defendemos o Centro Coreográfico Galego, non estamos defendendo a produción propia do Centro Coreográfico Galego, que pode ser unha das cousas que faga o Centro Coreográfico Galego, depende de quen estexa no mando. Cando defendemos o Centro Coreográfico Galego, o que defendemos é que haxa un proxecto integral, e levamos falando desto todo o día, os últimos 10 anos para a danza, que va moito máis alá de facer unha produción, que igual vai siquera de non facer producións, pero de atender a unha realidade plural, diversa, con capacidade de articulación con numerosos frentes de todo iso. Cando ti suprimes a figura do director ou directora dun Centro Coreográfico Galego, suprimes a capacidade de ter a unha persoa en exclusiva deseñando, en diálogo cun sector, a actividade da política pública cultural para a danza no noso país. Entón, non é un xesto menor que non exista unha dirección para o Centro Coreográfico Galego, non é un xesto menor que a persoa que se vai a dedicar a danza se dedique do volume de música, por favor, o volume de actividade musical no noso país, quero dicir, é que non sei de porcentaxes, pero eu podo imaginar que sexa un 90% de danza. Ti realmente podes dicirme aquí que somos todas adultas, que unha persoa dedicada na GADIC que centraliza o embudo de toda a actividade de industria cultural de música e danza, esa persoa vai ter unha dedicación á danza que faga xustiza ao traballo que se fai no eido independente? Perdón, pero custa crelo. Sí, bueno, vou intentar contestar a alguna das cousas que dixeches. Vamos a ver, no tema de diálogo ou participación, nós, pois, aínda non había unha representación, sí que falamos con vos, e houve un momento en que desde a vosa parte se me fixo chegar o recado de que non queríades falar con nós.
Eu isto, espera, déxame terminar. A min transmitirono a través de Escena Galega, Asociación de Compañías de Artes Escénicas. De feito, eu preguntei se podía dicir isto públicamente. Deronme autorización para dicirlo públicamente. Eso foi o que pasou. Por outro lado, eu que respondei que non iba a haber unha persoa específica para a dirección do CDG, do Centro Coreográfico Galego. Neste sentido, o tratamento que lle damos desde a Gadic a Música non é un tratamento tan directo como a outras partes. Evidentemente, o sector musical é moito máis grande que o sector da danza, pero, desde o meu punto de vista, para levar a cabo programas e plans que dinamicen e que melloren a situación da danza, eu creo que sí é suficiente con unha persoa encargada de dialogar e tramitar plans xunto co sector. Eu creo que sí é suficiente. Yo solo quiero solidarizarme con las instituciones. Creo que llevamos como 30 o 40 años de autonomía, ¿no? O algo así. Entonces me pregunto, o sea, el sufrimiento que tenéis que tener por no haber resuelto estos problemas, ¿no? Porque esto no es de hoy. O sea, yo llevo años escuchando todo esto. Me pregunto también qué coño es lo que funciona, porque nos ha dicho que hay un montón de cosas que no funcionan. Entonces yo no sé si es el momento de replantear absolutamente todo el sistema. No sé muy bien cómo se puede hacer, pero desde luego 30 años o más para solucionar esto me parece mucho tiempo. Sobre todo después de lo que han demostrado algunas personas que se puede hacer en el plazo de 5 o 6 años. Tenéis todos los medios para hacerlo. Todos. Hola, boa tarde. Bueno, agradecer o diálogo, a posta na mesa destas cuestións. Unha cuestión moi pequena, non? Dende o punto de vista xurídico, tivemos fai pouco unha reunión, xa o dixemos, nos estamos no equipo de asesoramento xurídico da plataforma de afectadas polo Centro Coreográfico Galego. O que a min xa personalmente me sorprende moito, que eu agradezo, por exemplo, María, quero dicir, o relato persoal, a contextualización, a necesidade do relato, pero eu creo que non é unha cousa de agora nin de vos, pero que temos un problema colectivo importante que non o nomeo como algo negativo, senón como algo ao que hai que atender, que estamos confundindo absolutamente a capacidade persoal coa capacidade pública. Eu perdoa, María, que te que te poña un pouco en crise o que dis, con todo o respeto, cando dis, eu débome á miña institución. Se és unha empleada de banca ou dunha fundación ou dunha entidade privada, por suposto, pero se ti ou calquera outra ou outro que estivera no teu lugar, eu mesma, calquera que asumíramos unha función pública, debémonos á colectividade da cidadanía, á institución pública autonómica estatal. Non, perdoa, remato, discúlpame, é moi breve. Nese sentido, eu confío en que ti terás un criterio persoal para considerar a Pablo Fidalgo ou a quen sexa a persoa idónea para programar un festival de danza, que Jacobo Sutil ten o seu criterio persoal, por suposto, co seu coñecemento e competencia do que pode asumir unha soa persoa, pero é que en ningún ámbito científico nin técnico se traballa dende a responsabilidade pública co criterio subxectivo. O criterio técnico ten que debir dun proceso. Cando falamos de participación, na reunión dicíamos de Jacobo, o sector quere formar parte da redacción das bases do próximo que celebramos concurso público para a persoa que coordine o departamento. Se nos dicía, non, había como unha barreira. É dicir, cando o dereito constitucional de participación e o dereito de acceso da cultura, repítome ao longo do día, fala de participación e participación directa na toma de decisións. Unha metodoloxía concreta pola que se pasa un borrador, se revisa da outra parte, se comenta e xuntas construímos o que é
a proposta de borrador do decreto de modificación estatutaria de Agadic ou o que sexa, ou as bases. Entón, ás veces temos unha trampa na que podedes caer vos e podemos caernos dende o sector, que é creer que o noso criterio subxectivo por formado, que o é, eu non considero que se xades persoas incompetentes, nin teño capacidade para xulgarvos, nin nos a nos, pero é dicir, ese criterio ten que estar composto metodolóxicamente e técnicamente dunha pluralidade diversa, que é o que garante o procedimento administrativo, porque a arbitrariedade é ilegal. Está prohibida a arbitrariedade da administración pública. Entón, non dubido do voso criterio persoal, pero, por favor, creemos esos procedementos administrativos e non nos infantilicemos cando pensamos que é que un orzamento público é moi complicado, é que un proceso de contratación pública. Somos técnicas, abogadas, xestoras, creadoras, coñecemos o procedemento, a lei de contratación do sector público. Entón, menos diálogo e máis traballo, non sei como dicilo, non? Como esa chamada propositiva, aberta e amable, con comprensión dos conflitos das dúas partes, a traballar xuntas e a abrir a participación real o que é obriga da administración pública. Ania, seguramente, concordamos, porque estou nunha administración pública e, home, pois traballamos para todos, os que estades aquí, os que non están aquí, para todos. Dende logo, creo que o director artístico de Escenas do Cambio obxectivamente ten os méritos para ser director do festival. Sí, pero e o comisario da exposición, pois, de Camiño a Orixe, a comisaria da exposición... A ver, hai unha serie de criterios artísticos, non? E hai unha dirección artística que para min, dende logo, pois é válida. O sea, pero, bueno, a ver... Sí, Cristina. Manuel. Perdón, no, espera. Bueno, que estamos falando dun festival que ten que ser vanguarda, que ten un nome que se chama Escenas do Cambio, e donde un director unilateralmente decide que alianzas fai coa comunidade. Non está aberto á comunidade, é diferente. Ten as súas, o seu criterio, é un criterio do ego do director ou do que sexa, que pode habelo, pero eu creo que non é así, e que é un festival contemporáneo onde non hai prácticas de ningún xeito contemporáneas, nin abertas, nin comunitarias, e onde estamos moitos dos artistas que estamos en Compostela que non temos ningunha visibilidade, nin ningún trato, nin ningunha cercanía con esta persona que está destinando moitos recursos para a escena contemporánea e está obviando a moita xente que, como a min, leva moitos anos facendo creación escénica, artes vivas e resistencia no contemporáneo. Entón, non podemos facer desa xente como os salvadores, porque simplemente teñan unhas conexións e podan ter un orzamento que grandes figuras da contemporaneidade pasen por aí e teñamos que ir a pasar frío, a pasar vento, para poder ver certas cousas que só nos ofrecen ali e que deberían estar nas rúas, nos concellos e na programación cultural moito máis asentada dentro de Compostela e nos concellos de toda Galicia. Entón, para min non é unha cousa persoal, é unha cousa de apertura de ideas e de formas. Ben, ti participaches nun taller, ademais, lembrome ben, con Idoia Zabaleta, tiveches a oportunidade de formarte no festival e supoño que terás acceso ao director como teñen outras compañías. A verdade é que Escenas do Cambio é unha proposta, non é... O sea, quero dicir... A ver, teria que haber máis propostas deste estilo. O título da primeira edición, claro, é que ao final, cando as iniciativas, os proxectos van tomando forma, pois claro, o nome vai collendo sentido. Mi madriña, as voltas que demos para dar co título Escenas do Cambio. Bueno, pois foi hai 6 anos e era pois nun contexto onde pois
por traer aquí a Olga de Soto, a la Ribota, a Olga Mesa, bueno, quero dicir, pois, non sei, facía falta, non? Facía, claro, non estaba a NASA, a Sala Galán, non? Si, xa sei. Non sei. Está Manuel. O orzamento que parte do Fondo Gaias da empresa galega, que son a empresa que aportou, son 90.000 euros. E aí está todo incluído, todo. Xa vedes que para non é moito, a verdade. Onde está a produción, bueno, iso podes consultar nos orzamentos aprobados polo Padroado. Lle deixades falar a Manuel que le va pedindo, si queres volver a pedir man, pero ele va un rato esperando. Sí. No, eran dúas preguntas para Jacobo Sutil, porque creo que lle contestaches a Caterina, pero igual fun eu, que non o entendín. A primeira é como se vai compensar a desaparición da figura do director do CCG e ese mergullamento que hai nun ámbito institucional que o une coa música. Como se vai compensar, como a danza vai ser compensada despois destes cambios. O segundo é cal vai ser o papel a partir de agora do Centro Coreográfico Galego. Si vai seguir sendo unha unidade de produción, si vai ser de formación, ou, bueno, cal é o proxecto? Bueno, o Centro Coreográfico Galego non vai desaparecer. Si vai haber producións ou non, pois eso será algo que teñamos que ver, que falar, e tomar decisións e priorizar as medidas. A partir de aí, facer unha produción propia pois ten uns custos que hai que decidir se os asumimos ou non, pero eso non está pechado, non o vou pechar eu, senón que o faremos en diálogo e veremos se eso axuda aos obxectivos que queremos, que haxa máis distribución de danza en Galicia. Eso, por suposto. E como compensar? Vamos a ver, o que eu propoño é unha modificación para que haxa unha persoa para que teña capacidade de diálogo e de recollida de todas as persoas interesadas en relacionarse con a administración pública autonómica no ámbito da danza, e a partir de aí que esa persoa sexa a que faga, conmigo, por suposto, que non vou desaparecer, e con as persoas que asigne a ese equipo un plan que consiga os obxectivos que comentei ao principio. Asegurar e garantir máis produción de danza en Galicia e asegurar e garantir que haxa máis difusión e distribución de danza en Galicia para que as empresas galegas teñan máis capacidade de recoller todo eso que hai, que as empresas teñan máis capacidade e se sean capaces de funcionar fora, pero porque están funcionando dentro, porque moitas veces falamos de internacionalizar, o que se decía tamén, e somos nós en Galicia os que temos que acoller o noso e asistir aos espectáculos galegos en Galicia. Pero, bueno, a idea de compensar, eu non diría, non lle chamaría a compensar, lle diría en poñer o foco noutro lado. Bueno, ten o mesmo poder executivo que pode ter a responsable de política audiovisual. Por normativa, se non me corrises, o órgano adxudicador da Axencia Galega das Industrias Culturais son eu, que son o único que ten firma. Que non ten que? Bueno, poder de decisión, sí que ten poder de... Ao final, o que asina os contratos, o que contrata é o director. Simplemente pode propoñer. Simplemente pode propoñer, igual que o director do Centro Dramático. Quedan 5 minutos, temos que ir rematando. Si queredes facer algunha última intervención. Bueno, rápido, nada máis. Con respecto a
Festival Escenas do Cambio. Hay un antecedente en Escenas do Cambio con los alumnos del máster del 2016, 2015, 2016, donde Pablo Fidalgo se cierra en banda y no recibe críticas. Me parece que es una persona que no le gusta recibir críticas, pero cuando necesita de los artistas es muy halagado, es decir, es muy salamero, vamos, como dicen aquí. En algunos momentos Pablo me contactó cuando yo estaba en México, porque quería ir a México y porque le representaba para él algo. No lo puedo cuantificar, pero vamos, era importante para él. Cuando llego aquí y me lo encuentro, me recibe muy bien y justo hicimos un ejercicio ingenuo de crítica, porque la crítica es así, ingenua, y de pronto me deja de hablar Pablo y ya no represento para él nada, es decir, ya le represento un peligro para él, es decir, me manda al campo oscuro de la omisión, es decir, no te hacemos caso. Y creo que Pablo, hablando de cosas objetivas, o subjetivas mejor dicho, tiene un discurso en su Escenas do Cambio, porque es suyo, me queda claro, de acuerdo a lo que publica en redes sociales, es suyo, es de él y de nadie más. Publica cosas como, o tiene en su discurso cosas constructivistas, colectivistas, y en la práctica es súper vertical. Está en el otro lado. Entonces no entiendo si su criterio artístico, vamos, incluso políticamente, programa cosas aparentemente colectivas, como digo, constructivistas, y políticas, sociales, y en su práctica me parece lo contrario. Me parece que él aprovecha el discurso de una manera muy inteligente. Entonces, qué lástima que no esté aquí Pablo, porque nunca está en ningún lado, ¿sí? Y están ustedes manteniéndole con dinero público, él viviendo en otro lugar, que no es aquí y que no se da cuenta de lo que pasa aquí. Lo digo con todo respeto, pero tenía muchas ganas de decirlo desde hace 4 años, o sea, hace 3 años esto. Parece que una propuesta sería, Jacobo, rotar el director artístico de Escenas do Cambio, rotarlo ya, cada 5 años se hace en muchas partes del mundo. No, es que no, hay que entrar de lleno a eso, y así evitar la crispación de la comunidad local, que está bien entendido. Se presenta, ya te presentaste tú, entonces tenemos la calma, ¿no?, de la comunidad local. Y no con esto quiero que me programen, que quede claro nada más, ¿no? Ni que programen a mi consorte. No, es una simple crítica, ¿sí? De acuerdo. Está el espacio, gracias. Última intervención. Una pregunta, Jacobo. ¿Cuál es el actual presupuesto del Centro Coreográfico Gallego? Después de esta última reforma, después de todo lo que ha pasado, en realidad, ¿de cuánto dinero disponen? El Centro Coreográfico Gallego, la reforma aún no está en vigor. La reforma aún no está en vigor, no está aprobada. Pero el presupuesto que apareció ahora mismo son 50.000 euros, el que apareció en la ley de presupuestos. Bueno. Y con 50.000 euros pretendéis que la danza en Galicia se vea más visibilizada, o sea, que el trabajo del Centro Coreográfico Gallego llegue a más sitios con un presupuesto inferior. Bueno, suerte con eso. Bueno, yo no identificaría la danza en Galicia con el Centro Coreográfico Gallego. No, claro que no. Claro. La política cultural autonómica relativa a la danza tiene un epicentro que es el Centro Coreográfico Galego y una manera de vehicular los recursos que es ese organismo. Por supuesto que la danza en Galicia solo faltaba pues el Centro Coreográfico Galego. La danza en Galicia somos nosotras, pero la política cultural pública autonómica tiene hasta ahora un lugar que se llama Centro Coreográfico Galego. Perdón, es que no. Quiero decir,
que levamos todo o día falando de orzamentos, é que é un pouco xa de risa, non? Porque xa levamos todo o tempo, e perdón un pouco tamén pola guasa, pero que, joder, levamos todo o día falando de orzamentos, falando de precariedades, falando de outros contextos realmente nos que teríamos que estar tido emigrado xa fai tempo e aínda estamos aquí. E quero dicir que non te pareza violento ou que ti defendas que pasar de 150.000 irrisorios euros que tiñan o Centro Coreográfico Galego xa na súa última etapa de desmantelamento, porque xa non tiña actividade nin teña nada, que o deixes en 50.000 e que eso para ti é un xesto superintelixente de efectividade na xestión da danza da política cultural pública, perdón, pero que con 50.000 euros casi non é unha produción de... Non sei, Jacobo, entendes o desánimo que vivimos aquí? Quero dicir, que como non o vas a entender que chama a... Sabes? É un pouco de realmente de irse á cama e a chorar un pouco, sabes? Pero vamos a ver, é que creo que estamos confundindo a dotación que apareceu nos orzamentos para o Centro Coreográfico Galego coa dotación de políticas de danza. Non, claro, que non o estamos confundindo. É que a cuestión dos orzamentos para a creación son orzamentos e son subvencións de concorrencia competitiva das industrias culturais, que son os 110.000 euros, son as coproduccións e todo eso. Pero o Centro Coreográfico Galego é o lugar para desenvolver un plan de actividade para a danza, sexa este o que sexa. Ese é o que está desactivado agora mesmo. Os 50.000 euros son para actividade. Os 50.000 euros do Centro Coreográfico foi unha dotación que se fixo no seu momento. O que estou dicindo agora é que imos facer actividades mínimo por o mesmo importe que o ano pasado. Pero es que a actividade da danza, eu penso que non debe desenvolverse únicamente no Centro Coreográfico, debe desenvolverse en toda Galicia. Pero que non é que é o mesmo, que o Centro Coreográfico Galego non é entender o Centro Coreográfico Galego como unha casa de produción, e que cando defendemos o Centro Coreográfico Galego e defendemos un orzamento, digamos, con esa etiqueta en riba, o que defendemos é un plan de danza para Galiza. Non estamos defendendo un plan para o campus del, o sea, para Someso en Coruña. Estamos defendendo o lugar que se ocupa da danza no ancho do territorio. E quero dicir, o que se ocupa da danza, o que se ocupa de levar a danza ás vilas, o que se ocupa de levar articulación entre os artistas, e que levamos falando do mesmo 10 anos, jolín. Non é a primeira vez que nos reunimos, Jacobo, nos coñecemos ben, e levas recibindo, como ti dis no teu despacho, moitísimo deste discurso, e nada realmente termina de articularse, nada termina de reaccionar aí dentro. Entón, quero dicir, custa, o sea, é difícil creerte, sabes? Porque sí que tes como unha maneira, como dicir, sí, a nos os interesa a danza, pero, sin embargo, os teus actos son completamente contrarios ao que dis, son completamente realmente de agresión, sabes? Entón, quero dicir, é moi complicado vivir esta situación destes anos coa política do Agadic. Sentimos dicilo así, tamén con esta vehemencia, pero é que a merece, sabes? Bueno, eu, por suposto, respeto e valoro moito a túa opinión, como ben sabes, pero sí que difiro no sentido de que levar a danza ás vilas sexa algo responsabilidade do Centro Coreográfico. Eu creo que eso ten que facelo toda a estrutura, ten que poñer, bueno, toda a carne no asador, toda a estrutura da esencia, non soamente o Centro Coreográfico. Sí, a través dun plan, non? Específico para a danza. E o plan específico para a danza, me dicías antes na túa intervención, que era algo que tamén quedou no aire, ti dicías que o plan específico da danza, que sí, que poden pasar todas as persoas que teñan ganas un pouco de relacionarse coa administración pública da danza a presentar os teus proxectos. E se veñen peor ou mellor articulados, ti lle darás a saída o pertinente ou non lle darás. E a partir deses proxectos que te levamos, digamos, presentando e ti a moitas de nós apoiando, faz un collage, ¿no? Un collage de proxectos e para ti ese é o plan de integral da danza que estades desenvolvendo. Eso non é un plan, eso é unha dotación digamos, concreta para certos proxectos necesarios, seguramente, pero eso non é un plan. O sea, un plan se desenvolve, como ben dicía Ania, o sea, sentándose a traballar. Non o podes desenvolver ti solo, pero nin ti solo, nin a xente que está no Agadic, nin ti coa persoa que veña a música danza. Non o podedes facer así, porque vos ides equivocar e non tedes ganas xa, despois de tantísimo tempo de conflicto, que cheguemos a un lugar no que realmente fagamos as cousas un pouco mellor. E que xa o digo tamén por... Perdona que te interrumpa. Perdón, por sí. suposto que non o podemos facernos sós, por suposto. Pero dis por suposto, pero nunca fixemos xuntas.
É que non entendo, Jacobo. No, pero te estou dicindo que eu quero ter unha persoa para desenvolver eso. Claro, eu te estou dicindo que esa persoa non o pode desenvolver sola. Claro. En diálogo con vos. Sí, Estou en dicindo- diálogo estamos e en dicindo o mismo. participación con nós, non? Sí, Entón, ti sí. consideras que realmente hai que poñerse xa a traballar co sector digamos, na redacción e digamos, Establecendo prioridades, sí, por suposto. Vale, e cando vamos a empezar? Mañá mesmo, se queres. Nada, isto queda ben hoxe, e que levamos 7 anos falando disto, quero dicir, a min, de verdad, creer xa isto, tendo que padecer a dirección do Mercedes Suárez de 8 anos, pois quero dicir, ou de 10, que non sei nin canto estivo, quero dicir, de verdad, creer certas cousas, bueno, sin máis, o galla que esta xornada sirva para algo, eu non, xa despedide o que quere. Yo solo quiero decir una cosa. Tenías la palabra y por tanto el poder. Yo tengo el cuerpo y por tanto el afecto. ¿Se entendió? Sí, o meu foi irónico, Javier, a verdade. Non o tomes a mal. No, pero si es el patriarcado. Poder y palabra. Sí, cuerpo, relaciones, afecto. Okay, sí. Quédate el poder. Bueno, Quedamos. no, bueno, gracias. Bueno. Última, Félix, que temos que rematar. Vai a intentar ser moi conciliador esta última intervención, pero eu a verdade é que agradezo moitísimo a vosa educación e o voso talante á hora de atendernos, pero tamén dende o colectivo estáse vos a pedir un pouco de implicación en relación ás persoas que estamos implicadas no contexto, non? E que vos estamos a exixir un pouco máis de coraxe e de vontade de cambio nas vosas responsabilidades institucionais. Entón, o gallá, isto é un desexo, non? É un agradecemento, pero tamén un desexo de que eso se transforme en algo. Vale, non sei, eu o gallá. Bueno, pues moitas gracias a todos e a todas. Nos vamos co compromiso entón, Jacobo, de facer un plan para a danza co sector. E, bueno, boa tarde. Facer